O Concello de Chantada convoca 8 prazas de auxiliares de axuda a domicilio dos servicios sociais municipais para o ano 2012. A convocatoria foi anunciada hoxe polo Concello a través dunha nota informativa. A elección deste persoal farase mediante concurso de méritos. Os contratos serán en réxime laboral temporal, por obra ou servizo, e terán unha duración de 12 meses. Os interesados en participar nesta oferta laboral poderán presentar as súas solicitudes no rexistro do Concello, onde se atopan as bases da convocatoria. O prazo de solicitude é de 5 días laborais dende a publicación deste anuncio no diario El Progreso. Dada a urxencia de contratación e coa fin de axilizar a tramitación, aquelas solicitudes que non se presente directamente no Rexistro Municipal do Concello de Chantada deberán ser enviadas vía fax ao número 982 462 101 ou ben por calquera das outras canles que permita ter constancia da súa presentación na data do seu rexistro. Trátase dunha contratación anual que se convoca unha vez que están a piques de rematar os contratos do ano en curso. Recordar que o Concello de Chantada ten 5 persoas fixas nos servizos sociais e 10 con contratos anuais. No 2012 reduciránse 2 destas últimas prazas. Unha diminución de persoal que, segundo fontes do Goberno Municipal, non afectarán a prestación do servizo de axuda a domicilio, xa que se está a facer unha reorganización dos horarios.